a unha nova meditación de Gamesa, Gallega de Meditación Sociedad Anónima. A túa empresa no polígono da Gándara, no Porriño, dedicada en corpo e sobre todo en alma a meditación. Un día máis imos a levarvos, a levarte, porque realmente sería un objeto directo, aí ti serías un objeto directo, polo mundo da relaxación e da meditación cósmica. Hoxe imos a facer unha meditación, de repente apareceu o seseo, non sei onde viu, para eliminar o estrés das nosas vidas, esa emoción tan limitante. Como sempre, temos connosco o doutor Álvarez, experto en meditación e psicoloxía. Benvido, doutor Álvarez. Hola, doutor París. Encantado de estar aquí a disposición dos nosos ouvintes. Arrancamos con esta meditación para eliminar o estrés, para aprender que ante os conflitos que a vida nos presenta, pois temos que ter ferramentas e vías de escape, xeitos de xestionalos. E dende a mesa, dende o polígono da Gándara, esta meditación kilómetro cero arranca pois cunha rutina de respiración. Recomendamos vos que busquedes un espazo tranquilo no voso fogar, no que ninguén vos moleste durante todo o tempo que dura a meditación. Buscade un sitio no que non entre ninguén a molestarvos, que podas pechar a porta con chave ou con un pasador, ou poñades un carteliño fora de estou aquí a meditar, estou aquí dándolle duro a meditación. Ese carteliño de Genius at Work. Podes poñer Maestro Buda at Work, por exemplo. Podes poñer non pasar zen chamar, de zen de no estado no que ides entrar agora. Non pasar zen chamar. Aí tiradesvos, poñedesvos en posición horizontal, relajados. Estás moi relajado agora mesmo. Horizontal, boca arriba. Horizontal, boca arriba, é verdade, porque a mí tiradesvos e poñedes boca abaixo, e eso non é que dificulte a respiración, pero bueno, se tes a cabeza nun cojín, a mellor, pues polo que sea, respiras peor. Ponte boca arriba, fai caso. E agora comeza primeiro a inspirar. Enche os pulmóns de aire, aguanta ben, e agora solta ese aire. Varios pulmóns, non confundamos de primeiras. Solta o aire. E agora outra vez. Respira para dentro, o sea, inspira, en este caso, neste contexto, de inspirar de o aire para dentro, non de inspirar a outras persoas da tua figura. Eso se chejará. Eso, unha vez que acabemos a meditación, sí que pode servir de inspiración, pero de momento inspira. Bueno, ahora xa tens que estar inspirando seguramente, senón expira. Volve a inspirar, notas que o teu corpo está cada vez máis relajado. Expira. Estás relajadísimo, estás, como diría o doutor Álvarez, estás fetén, estás perita. O teu corpo pesa máis e máis cada vez. Notas que o corpo está super relajado e xa podes dar os primeiros pasos neste mundo que che propoñamos desde a mesa.
desde o polígono da Gándara no Porriño. Estamos nun bosque, un bosque bastante pechado, moi frondoso. Escoítase un río, un arroyo, os paxaros. Escoitas as túas pisadas e vas camiñando pouco a pouco e ves aí como un claro, un punto, un pequeno claro no que está todo máis despexado. Ves un home que está de espaldas. Achegaste estranado porque é un escenario idílico. Queres ver que pasa aí. Chegas e ves que efectivamente as túas sospeitas confírmanse. Está Carlos Sobera, o home que está en todas partes, tamén está na túa meditación, tamén está no polígono da Gándara. Xírase e berrando nun ton totalmente fora de sí. Produce, sé feliz, vai a Ikea, cambia de estilo de vida, como un energúmeno. Desayuna huevos benedictinos. Carlos Sobera. E ti estás, pero se eu estaba tumbado boca arriba no meu salón. Por que está este home increpándome? Por que me vexo en medio deste conflito tan grande? E de repente os seus imperativos encheme dun baleiro enorme. ¿Quién quiere ser millonario? Nese momento, como es unha persona que está moito máis relaxada que ao principio, que cando estabas entrando nese bosque frondoso, digamos, un pouco aí, sínteste tan relaxado que podes mirar os ollos a Carlos Sobera e dicirle: voy a pedir el comodín de tu puta madre, voy a pedir yo. Yo voy a pedir el comodín de tu puta madre, Carlos Sobera. Iso só pode dicir unha persoa que está totalmente relaxada. Unha persoa que sabe buscar ese jueguecito a Carlos Sobera que lle templa o ánimo. Que lle templa o ánimo como un metal candente. O sea, a nivel, si o ánimo de Carlos Sobera é un metal que pues, un herrero está traballando, digamos, ti eres pues, a par persona ou, digamos, un feuga dentro da herrería que se dedica a parte de templar, ¿no? Non che dan outro tipo de tareas porque, bueno, non tes experiencia e tal, pero bueno, xa vas empezando no mundo da herrería. E aí, si na herrería del ánimo, estás templando o ánimo a Carlos Sobera con esa respuesta, con esa salidaca, con esa respuesta de auténtico impresentable. E notas que Carlos Sobera titubea, está realmente descolocado. Xa non é esa personalidade segura e imponente que incita a apostar. E como que oyes descolocado, de repente pensas na xogada maestra, ¿no? E dis: Carlos, bienvenido a First Dates. Acompáñame a tu mesa. Séntalo nunha pedra e aí o deixas. Caladiño, mirando desconsolado as súas mans, consciente da lección que acabas de dar. Abandonas lentamente ese espazo, ese claro,
e volves a adentrarte no bosque. Volves a volver frondoso o bosque. O sea, o bosque non se volve frondoso, xa está frondoso, ti entras, non é que se volva. O sea, un bosque alegórico, pero ten a fisicidade do bosque en sí siga as normas da nai natureza, La Pachamama. a Pachamama. O Pachamama é algo que respetamos moito en Gamesa. Temos de feito o calendario de 2020 que repartimos aos nosos clientes, iban con unha foto así dun árbol e cun raposo así bonito. E despois, según pasabas de página, iba cambiando o animal. Había un raposo ao principio, non? En enero. Despois un coello. Curiosamente, en marzo había como un murciélago, que aí nos que collemos un pouco de medo, a mesa. Pois dixemos, hostia, mire, xusto cando foi o do coronavirus o murciélago, pois xusto tínhamos no noso calendario. Non, como unha pequena premonición. O que nos fai creer que algo que pensamos en la mesa, que nada pasa por casualidade. Avanzas polo bosque e de repente ves unha árbore enorme, unha secuoia. Sí, estás vendo unha secuoia, pero enorme. E ves como unha pequena abertura no tronco e pensas, a ver se me collo aquí. Non, realmente pensas, pois non era para tanto. A primeira gustoume máis, porque as secuellas das pelis sempre aflojean. Así que ves a segunda secuoia, ves outra secuoia e cunha abertura e decides entrar nela moi lentamente. E de repente entras en outra dimensión e daste conta que estás dentro dun supermercado. Estás dentro do pasillo das bebidas dun supermercado. Dentro do pasillo dos viños. E miras as túas roupas e eres un empregado do supermercado. Tes o típico como un peto que lle poñen, non? Así como con los corporativos do supermercado en cuestión. E de repente ves que pouco a pouco, desde as estanterías, comezan a caer as botellas todas de viño e escachan contra o chan. Comezas a poñerte un pouco nervioso, porque xusto nese momento, a berros polo corredor, aparece o teu xefe. E sorpréndeste ao ver quen é. Pocholo, que tras liquidar a Fortunados Franco e queimar a fama de supervivientes, pois acabou de supervisor na sección de bebidas dunha coñecida cadena vasca de supermercados. Empeza a balbucear nun volume moi alto, pero ti non entendes moi ben o que está dicindo. Pensas, estará falando da mochila. Non o crees, porque están caendo centos de botellas de viño e de licores e reventándose no pasillo. Pensas, será demasiado tarde para botarlle a culpa, para darlle volta a esa tortilla que é este desastre, para decir, Pocholo, pero ¿qué haces? En ese momento daste conta que és unha persoa nova e que estás totalmente relaxado. E dixe a Pocholo: mira. O mira sobre todo para ganar tempo. Porque ante unha situación estresante en na que se che está acuciando con unha resposta, ti optas polo temple. E Pocholo, mira. Min, porque seas o meu xefe, e porque me veñas con estes aires,
porque te creas mellor que min, eso non vai facer que me olvide que ti eres un pouco de familia, un pouco fascista. E aproveitas o desaguisado para poñer un pouco de orden neste mundo, coller a un fascista polos pelos e tiralo por encima dos cristales. Aparte, sabes que como isto está tendo lugar no terreno da alegoría, pois a fiscalía está atada de mans ante este tipo de actos. Eres unha persoa nova ante un desaguisado como ser empregado que che caeran todas as botellas tal. Ti non só actuastes con mesura, senón tamén con un pouquiño de antifascismo. E de repente, un terremoto de 6,7 graus na escala Richter sacude o supermercado vasco no que traballas e non só centos de botellas caen ao chan e rompen, serán todos os produtos. Las palabras se las lleva el viento, como lágrimas en la lluvia. Ti xa eras gañador nese conflicto, xa resolveras o teu problema, pero hai que ter en conta que o azar tamén é unha baza importante. En este caso, ademais, a pesar das dúcias de víctimas mortales, o conflicto do supermercado vasco quedou resolto. E ti saes airoso. Volves ao bosque. Esa secuolla está marcada para sempre como esa bandera que os soldados de Iwo Jima puxeron aí nunha guerra destas que os estadounidenses gañan, supoño. Unha destas guerras que Clint Eastwood pois fai películas con elas. Pero esa non é a tua historia. Ti estás nun bosque e volves e sigues camiñando e chegas a un caseto de madeira. Pensas que leva moito tempo ali, está destartalado, os tablóns teñen musgo, está medio podres, pero ti entras porque, que demonios, hemos venido a jugar. Dentro non hai nada. Buscas jeringuillas, buscas rastros de actividade do lumpen, buscas latas, buscas yonquilatas, pero non hai nada. Simplemente hai un espello no que te miras e dis, pero que pasa? Non hai nada. E pensas, que clase de conflito é este? Se non hai nada, só estou eu aí. E pensas que é momento de enfrentarte a ti mesmo. Ese é o Ibrahimovic dos conflitos. O Titanic dos conflictos. O Moisés dos conflictos. A Lina Morgan dos conflictos. E pensas, que fixen na miña vida? Empezas polo primeiro recordo que tes. Es ti disparándole a un primo.
o que para ti naquel momento era un xogo, pues lo que sea, se foi de madre. Pensabas que era unha escopeta de Kengen, pero volaste ya a cabeza a un primo. Comezas a comprender donde ven ese estrés que levas contigo a todos lados. Ao mesmo tempo, tamén te sorprendes de que non te acordas esa hora e que hasta ahora desta movida é que tan solo en 5 segundos de mínima reflexión te deses conta de cal é o trauma que estivo levando polos derroteros do estrés a túa existencia. De repente caes da burra e comprendes o porqué da túa fobia o ketchup e mostaza prima. Eses brotes psicóticos no medio do burger de repente teñen un motivo. Por iso o pasaches tan mal durante a crisis de 2008, cando a prima de riesgo estaba tan alta e os periódicos non paraban de falar do tema e ti vivías con angustia sin saber que era realmente a prima de riesgo nin de que iba, pero había algo aí que non che molaba. De repente tamén pensas como eu, unha persona de esquerdas, de onde saen estes ideais? Busco o ben común da xente. Penso que o Estado ten que velar polo benestar de todos e de todas. Non. E daste de conta de que non crees nada niso. O sea, ti és de esquerdas porque está Primo de Rivera aí e non podes non podes con Primo. E empezas a escarbar aí e de repente toda a túa vida cobra un sentido novo. Comezas a dar conta de por que nunca compras as cousas en cantidades de 1, de 2, de 7. Hai certos números dos que escapas. Hai unha serie de números que non os queres ver nin pintura. Todo cobra sentido ahora. Pero ante ese desaguisado dis, pues esto vamos a poner solución rápido. E creas un grupo de WhatsApp que chamas primos. Pero non metes nel os teus familiares, porque moi astutamente dado o teu historial todos che teñen bloqueado, sino que metes as persoas máis pardillas, os máis primos metes. E mandaslle un mensaje general a todos que pon hola, que hace, dando mostra de que eres un tío relajado y cool. Inicias a túa terapia, o teu novo camiño cun que pasa, primos? E aí notas que a xente responde XD. Que pasa, figura? Escrito XD, escrito EQUI SDE, XD, con tilde no último E. E ante a resposta positiva da túa iniciativa, comezas a notar esa ferida cicatrizando. Un trauma de anos do que acabas de darte conta agora xa está cicatrizando. A solución era formar un grupo de WhatsApp con xente coa que consideras inferior a ti.
coa moral alta polas nubes, saes dese caseto e continúas o teu camiño polo bosque. Das paso tras paso. Estás chegando á zona na que a vegetación se volve máis e máis espesa. E encontras diante de ti un pequeno río. Sabes o río que dicía Alberto ao principio que se coitaba? Pois mira, ahora está aí. E hai como unhas cañas diante, unhas cañas moi espesas que vas apartando porque queres chegar ata a auga. Vas apartando e cando chegas á auga ves que dentro hai un barquiño pequeno, pero que non é unha barca, é un barco porque ten como tapadiño, non ten un sitio con unha portiña así tal. É un barco grande, é un barco, un señor barco, un barcazo, digamos, unha barcaza. E decides entrar. Pero subes do barco, digamos, e despois xa entras no que é pues, o zona de mandos. E aí pasas. Si sabes como traballamos en Gamesa, saberás que aí entras en outra dimensión. Si vas pillando un pouco o tranquillo como operamos en Gamesa, recordamos desde o polígono da Ganda no Porriño, saberás que pasas a unha nova dimensión e volves rapidamente á universidade. Estás na universidade, é un domingo pola tarde. Pasaches toda a fin de semana rascando a barriga a dúas mans. Todo de chill, sin puto fallo. Son as 9 da noite do domingo. Vas mirar un pouco así no teu escritorio. Antes de ir cenar, pasas polo teu cuarto e miras nun papel que pon que mañá luns tes un exame final que olvidaras por completo. Aparte, o exame é da materia da carreira que máis che agobia. Ademais pensas, é a última convocatoria. Se pifio aquí, vou ter que pagar de novo a matrícula desta asignatura. E sobre todo, pensando na materia que é. Fundamentos da sociolingüística das linguas swahili. E dis, por que collería esta asignatura se eu estou facendo camiños? Pero recordas esa tarde vendo Black Panther, Wakanda. Ibas todas as mañás á universidade, á facultade, escoitando aí a Tupac, flipándote un pouquiño, non? Comentando en Twitter o mercado de fichajes da NBA e dicindo en plan de igual eu aquí onde me ves teño raíces africanas. Es un test estes de ADN que che din as túas orixes raciais e descubres que un 0,3% do teu ADN é da África tropical. Aferraste a ese 0,3% como agua de mayo. E diste, pois de libre configuración vou coller fundamentos da sociolingüística da lingua swahili. Que ese a priori pois pode ser un primeiro paso para conectar
cas túas raíces africanas. Pero realmente é unha asignatura bastante jodida. Hai xente que xa está en convocatoria de gracia, pero ti aceptaches pasar por iso. E tes examen mañá e non a rascastes. Non a rascastes. Porque, así como o 0,3% que o teu ADN era africano, o 60% era andaluz. Ese... E hai cosas que tiran. E pensas, se tivese invertido o mesmo tempo en estudar Swahili, fixen moitísimo gazpacho. Perfeccionei a receta do gazpacho a un nivel que me podería retirar con isto. Podría gañarme a vida con isto, pero non. Ese 0,3. Chega o día do exame e non pasa nada, bo. Pinchas. A xente nos corredores xa comeza. El alballe ya la va a pinzar. Te llaman el alballe por é que xa se corre a voz dos gazpachos que fas. Imagínate como está o tema na facultad. Vas a revisión co profesor. Pape Diop. E dis, Lo fías a tu gracia, a tu duende. Dices, esta revisión la saco yo. entras no despacho, moi tranquilo, confiado. Yo única, Esa parte. Empezas con yo única que Pape Diop pode entender, pero rápidamente a hora de queixarte as notas. Pero mi arma, ¿cómo me habéis puesto esta nota? Ustedes los profesores no hacen más que no joder. Nada más a los alumnos a joder. Pero en ese momento o profesor ve en ti un irmán. Porque que son sino os andaluces máis que os africanos, uns irmáns. E recoñecéndovos nesta especie de consideracións un tanto racistas, reláxaste un pouco, porque daste conta que todos, dunha maneira ou outra, somos igual de racistas. aí caes da burra e dis, ostras, pero se un negro tamén pode ser racista. E dis, que tonto fun, que tonta fun todo este tempo, obcecándome aí nese 0,3. Ese 0,3 non significaba nada. Wakanda non significa nada. Tupac non significa nada. O póster de Allen Iverson non significa nada. E daste de conta da frase que di a xente de que cando tes unha experiencia cercana á morte, de repente valoras todo de diferente xeito. E dis, era isto. Saes do despacho, saes da facultade, el alballe se va para no volver. Coa cabeza alta. Volves ao bosque e pensas, ostras, o anterior ostras estaba dentro desta dimensión universitaria. Este ostras xa es a túa persona real, ten aí unha catarsis. E pensa, empecé esta meditación
Puxen no seu sitio a Carlos Sobera, coas inseguridades que me creou. Seguín camiñando e puxen no seu sitio a Pocholo, o meu encargado no supermercado, tendo unha pizca de suerte cun catastrófico terremoto. Enfrenteime ao meu trauma porque matei ao meu primo. Repúxenme, seguín camiñando e aí deixei a Pape Diop e o gazpacho, porque realmente a verdadeira persona que son non ten nada que ver con todo iso. E estou lista para seguir o meu camiño e virán máis conflictos, pero xa sei que isto é como unha cebola infinita, que ti quitas capas, podes ir quitando capas, pero iso sí, non vas parar de chorar. E o novo teu xa deixou atrás o estrés? Sigue pensando na metáfora da cebola infinita de Alberto, do doutor Álvarez, perdón. E xa podes abrir os ollos. Alberto propoñía un salón, pero bueno, donde sei que esteas, unha salita nun cuarto de plancha, bueno, se tes unha casa tan grande como para ter un cuarto dedicado só a plancha. Abres os ollos, eres quen de afrontar a vida sen estrés. Recorda compartir esta meditación con aquelas persoas que teñen estrés. E se volve a sufrir un novo episodio de estrés, non dubides en contar coa compañía de Gallega de Meditación S.A. La Mesa no Polígono da Gándara, no Porriño. 986 33 2984. Gamesa. E como dixo Alberto, dixo algo de azar, non me acordo agora, pero falou do azar. E creo que isto tamén ven para recordar que en Gamesa xa temos as participacións de lotería para esta Navidad. E se queredes, xa sabedes, non? Porque despois toca e sempre hai quen di, iba a comprar, non, ou comprastes ou non comprastes. E os cartos por diante. En Gamesa os cartos por diante. Así que si queres, xa sabes, chámanos ao 986 33 2984. Danos a nova industrial. Tendremos eu ou depende de quen este, facemos turnos. Pega aí xa, despois xa reservamos outro número. Os acabados en 7 xa están todos collidos, xa xa avisamos. Así que si queres coller hai €1 é para nós, eso sí, é como donativo. €1 é para a mesa. Pero o resto, todo, o sea, si toca para ti, claro. Que si non o cobras tamén non quedamos con él, pero bueno, eso xa tampouco. Recorda que o teu benestar emocional, a túa tranquilidade, non é tan importante como 5 millóns de euros. Loterías y apuestas del Estado. Esto es importante que solo mayores de 18 anos, Esto, mejor chegamos un pouco tarde co aviso, teño que dicirlo ao principio, pero bueno, que sepades que estos dos... De que, bueno, si nos chaman un rapaz así, de 16 anos, en plan, non é para comprar para casa. Si para casa, pues igual tamén lo vendemos, pero bueno. Sempre que vai un pouco co aviso de con argumentación, que non sei se así no vacío de que veña un neno a mellor de 5 anos e vendemos, porque
Que dice, onde sacaste o diñeiro? Como chegaste a este polígono? Como que faz aquí este neno de 5 anos? Pero bueno, se o neno pues, tamén che di, no, tamo que vai ali no coche e tal, señalo un coche no que vas máis ou menos vemos xente, igual sí que lle vendemos o boleto, Así que bueno. E o dito, xa estades relaxados, xa non hai estrés. Gracias por seguirnos, seguide conectados á meditación e guíade as vosas vidas polo bo camiño. Recordamos que en Gamesa tamén vendemos pitillos soltos. Vémonos na seguinte meditación.